O alcalde de Boiro fai un balance moi positivo das festas do verán 2026, destaca e cualifica esta edición como as mellores festas da historia, o tempo que carga contra quen, asegura, tratou de boicotealas difundindo falsidades. 6 días de celebración que, segundo o goberno local, cumpriron con creces os obxectivos marcados. O alcalde asegura que as actuacións congregaron unha gran afluencia de público e que a resposta da veciñanza foi exemplar, destacando o civismo e a implicación de toda a cidadanía. Eu creo que vimos de disfrutar das mellores festas do verán da historia, o que pode soar pretencioso, pero non o é, porque contamos con actuacións de primer nivel e para todas as idades. E en todas elas acadamos os obxectivos que nos marcábamos desde un principio, que era a asistencia por un lado e a satisfacción do público polo outro. Eu creo que estes dous obxectivos quedaron máis que contrastados nestes 6 días. O rexedor tamén puxo en valor o dispositivo de seguridade desplegado durante as festas. Salientou medidas como o posto de mando avanzado, o control mediante máis dun 100 de cámaras, os aparcadoiros disuasorios ou os cortes de tráfico, especialmente na última verbena celebrada por primeira vez con 3 orquestras na Praza do Concello. É imposible que en aglomeracións, como tuvemos estes 6 días, pois non se produzcan incidentes, non? E tendo en conta as aglomeracións que tuvemos estes 6 días, pois non hubo ningunha incidencia grave que reseñar, non? O que imperou un civismo pois moi acuciante e no que, como falaba antes, pois a comprensión da veciñanza en xeral pois foi moi boa, non? Nada do que ocorreu pois estivo improvisado, quer dicir, levamos moito tempo planificando, pois dende o punto de vista de seguridade, de tráfico, pois todo o que é o dispositivo que se montou nestes 6 días. No seu balance, o alcalde tamén lamentou os inconvenientes ocasionados aos residentes do centro urbano, aínda que defendeu que o impacto económico das festas compensa ese esforzo. Dende aquí quero aproveitar pedir desculpas a aquelas persoas que tiveron dificultades para conciliar o descanso durante estes días, pero son imponderables, non son imponderables que temos que asumir, porque as festas naturalmente son diversión, pero tamén son ruído, non? Pero tamén ten a súa contraprestación, non? Que é unha fonte importante de ingresos, non só para o comercio, sino sobre todo para a hostelería e outros colectivos, non? Todo é unha rede, non? Ademais, denunciou publicamente o que considera unha campaña de bulos para prexudicar o desenvolvemento da celebración. O que sí quero recalcar e teño que lamentar e condenar a intención de determinados individuos, vale, porque hai que chamarlle esa palabra, individuos, que trataron de facer fracasar as festas de Boiro. O que estou denunciando é grave e quero facelo público, e volvo a insistir, lamentar e condenar a intención de determinados individuos, por chamarlle de alguma maneira, que trataron de fracasar as festas de Boiro, alarmando a población con falsidades. Non buscaban o ben colectivo, iso está clarísimo, buscaban o beneficio propio, e os boireses obviaron os seus bulos e ese alarmismo disfrutando dun peche festivo histórico. O rexedor concluíu agradecendo o traballo dos distintos departamentos municipais, dos colectivos implicados e da veciñanza, e reiterou que as festas de verán de 2026 supuxeron, ao seu xuízo, as mellores da historia de Boiro.